Benvidos á Horta das Chás, a maioría de vos ou boa parte xa o coñecedes. Hoxe temos este acto para África, que era unha das asiduas á festa da Horta, onde sempre o que máis lle gustaba, Dila dicía que a poesía non lle gustaba, pero que lle gustaba o viño, e que lle gustaban as ameixas que había na horta, as mazás que hai na horta, e os limóns que había na horta, que ela sempre levaba a cambio, ela sempre traía algo que preparaba, que era unha experta cociñeira. O que somos a ágora de Concheiros, que teñen os seus locais os centros de reunión no Rei, na Tasquiña, no Bouseles, incluso no Barranquilla e no 1000 metros, agora dos Concheiros, decidimos, antes de que se organizase esa homenaxe xa un pouco máis aberta, que lle íbamos colocar unha árbore na horta, para recordala cando viñéramos a Horta, pero tamén para que ela quedase de alguna forma vinculada a este barrio, no que foi unha figura non só luminosa, senón ademais imprescindible en calquera debate. E nesa organización deste pequeno acto propúxose que fose unha arandeira, porque a elas, ademais do limós, das mazás e das ameixas, gustabanlle moito os arandos. E tamén aí decidimos que o filósofo da ágora dos Concheiros, Manolo Besteiro, fose o encargado de dicir un pequeno texto que nos sirva de limiar o proceso. Unha cousa breve, xa dixo casi todo, non? Voume repetir, me parece. Estamos aquí nesta horta poética na que tantas veces estivo África, proclamando que non gustaba da poesía, porque poesía era para ela amizade, sororidade, partillar, viños, xantares, en definitiva a vida. Os que non creemos en inmortalidades rancias, como ela, quédanos a memoria. Memoria dos espacios que viviu e pisou, e sobre todo dos lugares ideolóxicos que reivindicou e polos que loitou. Moitas de vos xa o dixestedes en textos diversos: a solidaridade, o feminismo, o internacionalismo, a loita social e nacional, memoria que nos chama sobre todo a perseverar no futuro. Ademais da xenerosidade e agarimo, botaremos de menos, como non, o seu xenio, vaya, a súa mala hostia, propia do seu carácter humano, demasiado humano. Bueno, antes daquela despedida propia dela, que sempre gustaba decir, a ser malas e peores, casi podríamos lembrar un poema que sí que lle gustaba cantar, non? Incluso poderíamoslo adaptar. A sombra dunha arandeira que xa non sabía a idade, xurei ter por compañeira África a túa vontade. A sombra dunha arandeira que xa non sabía a idade, xurei ter por compañeira simbólicamente o Renacemento, porque en primavera é cando bota as súas flores, que son moi aprezadas incluso na xardiñería. Entón é o Renacemento, e convídovos a que na próxima primavera comamos arandos da árbore de África. Vamos lle dar, quere alguén votar? Pois, hasta primavera, queridísimos. Moi bo día
Imos dar inicio a este acto de recoñecemento a África, a nosa amiga África, a nosa camarada África, a nosa compañeira África. Quería, antes de máis nada, antes de comezar o acto, dar o agradecemento xeral, ainda que creo que todo o mundo vimos justamente polo mesmo, porque sentimos ese fío de unión cunha persoa que o que máis dixo na súa vida é que hai que festexala, que o que é importante é celebrar a vida, celebrar as persoas que nos rodean nesa vida e facelo con compromiso. Non pensar que celebrar a vida e esa vida de compromiso son dous elementos dispares, senón que son a mesma cuestión e a mesma ligazón. Celebrar a vida dunha persoa como África, a quen, pois, algunhas persoas que estades aquí coñecedes desde neda, coñecedes desde moi nova, sobre a que aquí se van dicir, pois, cantidade de cuestións moi relevantes, desa súa loita antifranquista, desa súa loita sempre a favor dos dereitos civis, dese asociacionismo que practicou, máis que, sobre todo, desde aquí, desde Compostela, o que queremos é por en valor o que é un barrio singular, o barrio de San Pedro, un espazo, San Pedro, Concheiros, onde o compromiso, a solidariedade, os ideais de xustiza estiveron sempre presentes, e África foi unha persoa que sabía chegar a ligazóns a todos os lados, que sabía xuntar na súa casa a eses xantares prolongados non que ela facía, e persoas moi diversas e sempre con coherencia, sempre con orgullo, sempre con dignidade, que en ningún momento da súa vida deixou de pelexar e deixou de loitar por todas as causas xustas. En ningún momento da vida deixou de ter presente a loita pola soberanía do noso país, pola soberanía de Galiza, todos os recoñecementos dos nosos dereitos, mais ao mesmo tempo nesa unión coa loita internacional, coa loita dos povos oprimidos, coa loita tamén coa combate contra toda persecución e toda represión. Así que esa súa solidariedade que facía que fose unha persoa tremendamente xenerosa, xenerosa no pequeno, xenerosa no grande, unha persoa que non só abría a súa casa, senón que construía casas e construía pontes para todo o mundo que o precisaba, e que o precisaba por cuestións políticas, por cuestións sociais. Facer iso ocupándose tamén do barrio, do pequeno, do miúdo, é a verdade que podería contarnos, como supoño que moita da xente que está aquí poderá contar a cantidade de whatsapps ou de mensaxes que mandaba, onde podía fixarse no máis pequeno detalle que podía favorecer a vida dunha veciña que tiña ali ao lado e que tiña unha reclamación e unha demanda, e ao mesmo tempo estar pensando en grande, estar pensando nunha sociedade máis xusta, nunha sociedade transformada, nunha Galiza e nun mundo mellor. África foi para moitas de nós onde máis a coñecín, onde máis a tratei profundamente, ainda que coñecer creo que é unha figura que está presente en todo Compostela e de maneira moi especial neste barrio, pero foi na Marcha Mundial das Mulleres, ainda que tamén estivo mulleres nacionalistas galegos ou mulleres transgredindo o feminismo como parte consustancial e como maneira de estar na vida. África para min ten unha cousa que a fai única. Hai moitas cuestións que moitas das persoas que estades aquí partillades con ela, festexar a vida e compromiso coa vida e compromiso co país e compromiso cos dereitos das mulleres e os dereitos dos povos, mas tamén hai un elemento que creo que a fai especial. África era unha persoa que vivía soa e nunca houve persoa tan acompañada. E iso, justamente, é o que temos aquí. Nunca houve persoa, sempre, na vida, que se soubese acompañar e que fose capaz de facer que todo o mundo a recoñecese nesa súa coherencia, nese súa orgullo, nesa súa dignidade. Así que, até sempre, África. Disfrutei durante 40 anos dunha preciosa amizade con África. En primeiro lugar, quería mandar un saúdo de parte do meu pai, que é un home sabio, que vai cumprir 100 anos o próximo mes, e que se levaba moi ben con África. Sempre me preguntaban o un pola outra e a outra polo un. Cando el sabía que iba a ver a África, decíame, dalle recordos da miña parte, e cando ela se despedía das conversas ou dos WhatsApp, sempre decía, bicos para o pai. Cando lle dixen ao meu pai que viña hoxe aquí, a este brinde por África,
A resposta del foi: paréceme moi ben, o merecía. Como sería moi longo de contar 40 anos de amizade e non me quería eu tendo a enrollarme, preparei un pequeno escrito. Coñecí a África en Madrid a finais do 85 e non tardamos en facérmonos inseparáveis, mantendo unha intensa relación de vérmonos quase a diario até o 99 que ela regresou á terra. Despois continuamos véndonos e viaxando xuntas. Vina por última vez o 7 de xuño na miña festa de 70 aniversario. Uníronnos sobre todo a loita internacionalista e a loita antirrepresiva, mas tamén cultivar as amizades, a boa mesa, as cañas os domingos despois de pasar a mañá en Tirso de Molina co posto das xugas, os xantares e as festas que organizábamos no centro social ocupado de Minuesa, as festas para sacar fondos para a solidariedade con Cuba e tamén as noites de sábado no Latino en Lavapiés até o amencer. Até fomos a aulas de portugués na Escola Oficial de Idiomas. Éramos novas e entregábamonos á vida e ás causas a tope. Sería moi longo contar todas as peripecias que pasamos en Madrid e a amizade que nos uniu até o 3 de setembro. Quero só subliñar dúas cousas sobre a natureza da nosa relación. Unha é que eu sempre repito que coaquela xente coa que pasas moito medo ficas unida para sempre. E África e máis eu pasamos moito medo cando os nazis atacaban os postos de Tirso de Molina ou cando viña a policía a tentar desaloxarnos dali, nos piquetes das greves xerais ou cando detiñan xente na Galiza e íamos á Audiencia Nacional pensando que as próximas éramos nós, ou cando descubrimos que lle tiñan vixiada a casa, que eu daquela tiña carro e acompañaba sempre a tentrar no portal, ou cando fomos de escudos humanos a Oaxaca en México. A outra é que nos últimos anos eu sempre lle dicía que fumaba moito, que tiña que cuidarse, e ela sempre me respondía: de morrer, morrer farta. África, rebelde, comprometida, divertida, blasfema, boa cociñeira, boa compañeira de viaxe, acolledora, coqueta, irreverente e transgresora, morreu farta. Bueno, a ver se son capaz. Hola, eu son Marieta, son membro da coordinadora da Plataforma de Pensionistas Compostela, na que ela participaba activamente acudindo ás concentracións e eso. Entón falo en nome de Manuela Fraguela, a nosa portavoz, pero eu son amiga de África. Entón, bueno, vou a ser moi breve. Deixounos a compañeira África. África tiña nome e alma de continente, un continente vermello de humanidade, hedonista e rebelde. Era unha muller libre e libertaria que vivía consecuente ata que o corpo abandou. Nos Concheiros e no barrio de San Pedro coméntase e chórase a súa perda, porque ela, desde as terrazas dos bares que están sempre na rúa, sorría, saudaba e compartía a vida coa veciñanza, irradiando a súa humanidade, ata converterse nunha parte esencial da paisaxe dos Concheiros. A Plataforma Pensionistas Compostela recordamos a unha compañeira que defendía todas as causas xustas, tamén a nosa, e recordámola como a ela lle gustaría, brindando cunha copa de viño pola túa memoria, África. Hola, bo día. Eu son Merce, amiga de África dende que voltou de Madrid. E Minda, un saludo moi especial. Pido un aplauso para Minda, por favor. Vou a ler un texto que mandou un compañeiro de Madrid, que tamén é amigo. Chámase Jesús Armesú. No puedo recordar cuando conocí a África en Madrid. Seguramente me la presentaría Luisa cuando estábamos iniciando la Coordinadora Estatal de Solidaridad con Cuba, en los primeros años de la década de los 90. Lo que sí puedo recordar es que África formó parte de mi vida durante muchos años en los que compartimos militancias de múltiples causas, y que esa compañía me reconfortaba y me daba seguridad, porque la personalidad de África era así, poderosa
Me gustaba estar a su lado en las manifestaciones, en las protestas y en los piquetes, porque me transmitía tranquilidad y nunca mostraba miedo. Era capaz de discutir con los antidisturbios tranquilamente y detectar entre ellos cuáles eran galegos. Hemos exportado muchos de estos, me decía. También durante años compartimos espacio los domingos en los puestos políticos de la plaza de Tirso de Molina, ella en el puesto de Xugas y yo en el de Cubadura Lavapiés. Igualmente recuerdo las comilonas que organizaba en su casa del barrio de la Prosperidad, la Prospe, rodeada siempre de gente y de sus gatas, a las que nos enseñaba a masturbar cuando estaban en celo. Recuerdo también el Encuentro Internacional de Solidaridad con Cuba en pleno periodo especial en La Habana, en la que apareció con una maleta llena de comida que había conseguido pasar por la aduana. A veces me pedía que la acompañara a visitar a las presas gallegas y allí iba yo, con mi carné de conducir recién sacado, y la llevaba a Herrera de la Mancha o a Ávila, porque en eso también me tranquilizaba y me hacía perder el miedo a la conducción que he seguido teniendo toda mi vida. Cuando consiguió su traslado a Galiza, nos entristeció que se fuera de Madrid, pero estábamos muy contentos porque sabíamos que era lo que ella deseaba desde siempre. Desde entonces, cada vez que he ido a Galiza, no he dejado de ver a África, de seguir compartiendo sus luchas y de recordar con ella las pasadas. Nunca he querido que África dejara de formar parte de mi vida, y lo he conseguido. Ahora nos ha dejado de repente, pero la tendré muy presente siempre. Su último mensaje, despidiéndose de mi visita, me decía: Jesucito, amoriño, ven con más frecuencia por aquí. Bicos, con sonido fuerte porque era un audio. Bos días, eu son Manuela Vázquez e veño da Coruña. Tuve a fortuna de conocer a África en Madrid, indo de visita aos presos galegos no ano 89-90, hasta que os dispersaron, que deixei de parar pola súa casa. Estas son unhas palabras que lle quero dedicar á súa memoria en agradecemento sempre polo que nos acompañou e aprendemos dela. A súa casa era o noso porto en Madrid e África foi sempre o noso faro, a nosa luz de proa para navegar e para enseñarnos a movernos por Madrid, como decían antes, sin medo e con seguridad, a pesar dos territorios que estábamos pisando, que nos eran descoñecidos e que gracias a ela navegamos confiadamente, porque, como din, nunca nos transmitiu medo e nos fixo sentir como na casa. A súa casa en Prosperidad foi o noso porto e estes días descubrín, consultando en Google Maps, unha ferramenta moi tal, que todavía hoxe, 35 anos despois, a podo atopar no plano de Madrid sin saber o enderezo, solo fiándome polas rúas. África foi para min, a parte da axuda que nos mostrou nesos anos e o apoio que recibimos dela, un exemplo como muller, que eu era moza naqueles momentos, que sempre agora me dou conta que teño fondamente guardado no corazón e que parte da persona que son hoxe ya debo aquela África que conocí nos anos 90. Para sempre, para mí no corazón, África maestra, África compañeira, África feminista, África igualitaria e África, para min, si teño un adxetivo moi moderno hoxe en día e que resume todo isto, muller empoderada donde as haxa. No meu corazón sempre, África, Leira, San Martín. Bo día. Son Mercedes Matos, bueno, a nai de Toniño García Matos. Empecé os meus viaxes a Madrid con Sabela, a casa de África. Sin eu conocera de nada, abriume a súa casa como se fose da miña familia. África era unha muller cariñosa e boa persoa. Cando chegabas ali, tiña comida, dormías, si podías, que eso é outra. Outro día, desayunabas,
e iba con nós á cárcel de Alcalameco. Ela conocía todo Madrid. Non había pérdida con ela. África foi moi boa con todo o mundo, sin conocernos de nada. África tiña sitio para todos. Se non lle chegaba a súa casa para tanta xente, buscaba outras casas para pasar a noite. Nunca quixo nada a cambio. Solo quería que eu estuvera ben para que fora ver o meu fillo. África merece o todo. Que pena que non este aquí con todas e con todos nós. Si supera que se marchaba tan pronto, estaría con ela máis tempo. Eu non me olvido de África. Recordareina sempre. África queda no corazón da miña familia, así como no de tantas outras persoas as que axudou. Imos ver un vídeo de Berro Bambam, de 2003. No que participa África, claro. La Galiza vaite xa, se ti queres traballar, agarrémonos das mans, imos todas emigrar. Eu marineggi, escabecci marineggi, eu marineggi, escabecci marineggi, eu marineggi, escabecci marineggi, ai malinezzi, escabecci marineggi. Se ti queres traballar, só podes opositar, a Galiza vaite xa, se non tes un familiar. Se non tes pa traballar, aquí non vas a tocar. Se non queres naufragar, la Galiza vaite xa.
Ola, bos días, eu son Estrela, me alegro moito de ver a moita xente que fai moitísimos anos que non vos vía, canto me alegro. Ben, eu vou a falar, primeiro vou a ler un testiño que escribiu Sefa que non pode estar aquí, vale? Despois vou a ler un que escribín eu, con moito amor. Se estivese diante de África, costaríame dicerlle que na vida lle daré agradecido toda a súa solidariedade, con nós, conmigo e coa miña familia, desde que estive en presa, que foi cando a coñecín. Dice, o apoio político, todo quanto nos defendeu, foi moi importante, pero tamén as pequenas, grandes cousas materiais e inmateriais, visitas, libros, casetes, roupa, un paliacate, un postal, un puño en alto, nos locutorios, deronnos moita vidilla, e fixéronnos o tempo de cárcere máis levadeiro, e xa despois fora na rúa, aínda que coincidimos menos veces das que quixera, transmitíame alegría e ese gosto por viver que lle era deseo. Pensando en todo isto, dime conta que a miña resistencia foi en grande parte grazas a ela, ao seu en facer político e a súa persoa, que con xenerosidade, alegría e bon humor nos ofreceu a min e ao mundo. Obrigada a África, ante sempre. Ahora voy a escribir un testiño que estuve pensando e escribín así rápidamente. É evidente que África non deixaba a ninguén indiferente. Tiña o bastante claro o que non era e o que non quería ser, e o que sí, como quería viver libre, e así foi. O bon de todo iso foi a grande cantidade de amor que nos deu, de apoio, de solidariedade, de refuxio. O feminismo era o seu norte, os dereitos e as lutas das mulleres fundamentais para lutar polo resto. Foi unha muller feminista, independentista galega e internacionalista. Chegar a Casa de África en Madrid era unha aventura, porque sempre podías atoparte con persoas de diversas nacionalidades de paso ou a xantar. Sempre había os voceiros, xornais, revistas de movimentos políticos e sociais de moitísimas lutas do mundo. Era alucinante chegar ali despois de pasar polo mundo sórdido das cadeas de Alcalá Meco ou Herrera de la Mancha, Cuenca, Picasen, nos anos 80 e 90. Era un refuxio no pantano da idiosincrasia talegueira e da caótica cidade de Madrid, a Audiencia Nacional. Que inmenso e grande traballo organizativo e solidario desenvolveu, de apoio aos presos e as presas independentistas e as súas familias, xunto as compañeras e os compañeros da Xuga Madrid. Cando volveu a Compostela, a Rara Lagartos converteuse no seu cuartel xeral en pleno corazón do bairro de San Pedro. Tantos momentos emocionantes, outros tan duros, tristes, frustrantes, pero co que me quedo é coas súas risas, cuántas gargalladas e lágrimas de rir temos botado. Estas tardes de sobremesa planexando novas formas de rebeldía, xantares despois dos piquetes das folgas agotadas até o límite sen dormir, café en San Caetano despois de estar o día anterior en reunións até as tantas, os viños despois das manis para arranxar o mundo, as viaxes. É a vida auténtica que se vive apaixonadamente, convencida e con todas as consecuencias. África, linda, quérote moito, boa libre. Hola, bo día. A ver. Bueno, a mí tócame lervos. Bueno, son Mercedes García. Vou trasladarlle a África unhas palabras que lle achega ao seu querido amigo italiano Umberto Pasigati. E di así: Hola, Afri. Cuando pienso en ti, siempre pienso en tu generosidad. Cuando nos conocimos, gracias a Julián, yo era un expreso político de las Brigadas Rojas y acababa de salir del talego, y tú no dudaste ni un segundo en acogerme en tu casa. Luego nos enamoramos, cosas que pasan, y vivimos juntos alrededor de 4 años. En todo este tiempo, tu casa, nuestra casa, siempre estuvo abierta a todos los familiares y amigos de los presos políticos, los gallegos, naturalmente, y también los italianos y cualquier otro que se necesitara.
sin olvidar a los camaradas salvadoreños del Frente Farabundo Martí. José Luis tenía su habitación en calle Mauro y también siempre se acuerda de ti. Los fines de semana, la casa estaba siempre llena de gente que dormía en todos los sitios. Las cenas eran siempre muy animadas y había un plato de pasta para todos. Desde que yo fui a vivir en tu casa, los maderos se instalaron en la calle. Al comienzo era por mí, pero enseguida, con las caídas de los camaradas do exército guerrilleiro, ya fue por los dos, y no eran muy amistosos. ¿Te acuerdas los seguimientos por las escaleras y cuando perdimos misteriosamente una rueda del coche? Sin embargo, tú no hiciste nunca un paso atrás, en ningún momento. Eran las consecuencias de la lucha, estaban asumidas. Las asumiste con mucho valor y el miedo estaba en la cuenta. Has vivido con convicción, con unos principios claros de qué lado de la barricada estar, lo escogiste una vez por todas. Estoy muy contento de haber podido vernos hace poco tiempo, de tomar unas taciñas juntos, contándonos las últimas novedades. Seguiremos en la lucha, África, y seguiremos contándonos las últimas novedades. Hasta siempre, galeguiña, hasta siempre, compañeira. Pedíronme que dixera o meu nome, eu son Lupe Cés. Ai, me equivoquei de papel. Canta. Bueno, que me coñece, cousa típica miña, A ver. De maneira moi intensa compartillei ao longo de 12 anos a miña vida con África. A súa casa en Madrid foi a miña casa. Ela abrazou as miñas crianzas para que non sentiran tanta dor, porque esa dor podería esmagalas. A pequena embaixada galega en Madrid era esa casa, e desa experiencia saen estes versos. Cando a cidade parecía engolírmonos como pequenos insectos ruidosos, molestos, cativos, hilariantes, ti abrías a túa casa e nos dicías, pasa. Cando a cidade podre parecía matarnos de calor ou congelarnos, ti tiñas un prato quente, fumegante, ou un prato frío, refrescante, para volvernos á vida e seguir adiante. Cando a vida se envolvía en dor, pólvora e pranto, ti metías a Amalia Rodríguez a alegrar o salón con o seu canto, ou a chorar con nós, porque o horror era tanto. Escoitabas as cartas de amor, as historias complexas, os debates eternos, e nos dabas apertas. E colocabas na mesa a eterna beleza da baixela galega, cando os Sargadelos era unha luz de identidade, aínda na cidade allea. E lembramos o champú de mazá, o xabrón de mazá, o perfume de mazá, que un amante te dixera que era o teu, que en ti o recoñecera. E agora, por moito que un frío informe do hospital o promulgou, nunca saberemos de certo que foi o que te matou. Sería a dor que sentías de ver as crianzas en Gaza. Sería do imperio amenaza de ver a Venezuela rodeada. Sería a triste deriva europea obediente ao emperador laranxa. Nunca o saberemos. Mas o que sí sabemos, o que sí aprendemos, é que a persoa imprescindible, a persoa necesaria, é a que en tempos de crúa batalla trae a beleza da vida a todas as barricadas. A persoa necesaria, a persoa imprescindible, fuches ti, África. Hola, eu chamome Andrea. Escribí un testiño moi breve para vos. África
ficas nos camiños que abriches, onde os pasos non se miden en metros, senón en solidaridade. E se chegamos canses e temeroses, igual sosteremos o peso da dor allea como nos ensinaches, coa mesma forza coa que erguías as mans pola liberdade. Non falo aquí só de xustiza, vives na generosidade da que non se anuncia, na fidelidade das que ninguén escoita, na resistencia que non admite fronteiras. Agora, a túa ausencia deixa un rastro de lume silencioso, semente que medra nas mans das que seguen, nas palabras que non calamos, nos brazos que acollen. Compañeira, muller continente, que nos ensinaches que a loita pola liberdade tamén é un acto de amor. Obrigada. Saúde. Eu son Alberto Roxo, amigo e, sin embargo, compañeiro da CNT. Decorrían os finais dos 70, cando en aquela Compostela triste e gris apareceu unha moza procedente da Mariña de nome exótico que evocaba o continente soñado cheo de cores, África. De contado, aquela muller xa tiña presentado as características de muller libre, xa que acababa de superar un casamento, mostraba as súas dotes de solidariedade con alegría e inmediatamente fíxose querer por todos nós. Cautivounos a súa entrega e amizade desde lugares aparentemente opostos, seu nacionalismo e a causa libertaria que nos practicábamos e seguimos a practicar. Foi nos 70 que, por amor, sempre destacou súa entrega ás causas do amor persoal e social que acabou na vila e corte madrileñas. Desde onde soubemos a súa entrega solidaria con a causa independentista e a favor das persoas presas. Chega aos 2000 e a Marcha Mundial das Mulleres e, como non, África, procurando e botando mao dos seus amados coñecidos para encontrar na Franza os contactos de casas e lugares para as compañeiras Isaura, Lupe e Rosa Basabe. A vida se pasou e seguímonos a encontrar en Compostela nos diversos nos diversos lugares onde a solidariedade e o apoio mutuo floresten con aquelas causas que o povo precisar, sempre en tecnicolor, como ela gostaba. E como imos extrañar as túas conversas que con cariño sempre partillábamos. Que faz, Roxo? Cando te reformas? Vamos tomar un viño? Fumamos un cigarro ou... Eu vou pola miña conta. E sempre, sempre, a toda cor. Que imos facer sin túa presencia con a foquilla en ristre nas concentracións das xubiladas nas segundas feiras de cada mes? E como rodar o filme de nosa vida sen as túas cores? Colorín colorado, África, miña amiga. Hola, son Sabela Álvarez, son amiga de África dende que chegou de Madrid. Eu vou ler un texto que lle escribín o segundo día de saber da súa morte. Está escrito dende o amor e a aceptación toda de África. Bueno, engadinlle un peche final. Antes, dicir que para min a memoria é unha presenza, unha forma de permanecer que nos une o que somos e o que fomos. E non debemos perder a capacidade simbólica que ten, porque a memoria evoca aquilo que soñamos e amamos. Por iso creo que somos luz, auga, vento, e aí quedaremos todas no tempo. O que lle escribín eu a África. África, sempre combativa e desafiante, transgresora e subversiva,
insumisa e incendiaria. Gustabas do adxetivo brava para falares daquelas mulleres que invertían a orde das cousas. Brava na túa entrega e coherencia. Militancia incansable en todo aquilo que criches e defendiches no teu paso pola vida. Corazón xeneroso e valente, porque atravesando os duros tempos da ditadura arriscaches moito polos demais. Por iso, Galiza, as presas e presos políticos, as feministas, a mesma linguaxe inclusiva levaremos o teu legado. África, Amazona incansable, fuches a túa propia voz sempre. A luz e fonte da túa independencia e liberdade. Ficas en moitos corazóns. Eu estou descubrindo que no meu callaches moito máis do que eu podía imaginar. Boa travesía, querida amiga e brava Amazona. Quedas no noso aire. Apertámoste nun grande abrazo. E coa túa partida xa nunca máis serei a Moriña da Silveira, como ti me nomeabas. Dicíasme a Moriña e eu respondíache da Silveira. Bueno, isto respondía que un día África, como a moita xente creo, me chamou a Moriño. Eu polo seu hábito de feminizar a linguaxe dixenlle a Moriña, e coa asociación coa mora, o froito silvestre, dixenlle a Moriña da Silveira. Xa para pechar, África contigo e por ti. Hoxe brindarei coa man esquerda, e se serven coa esquerda, mellor, porque encherán máis as copas. Era a súa teoría. Para min, ficas na auga, no viño, no vento, no tempo e na memoria. Na luz, na cor malva, na despedida tan túa, as ser malas e peores, no grándola Vila Morena, e nas palabras compañeira, compañeiro, que en ti soaban a camarada de loita. E ficas tamén na arandeira que plantamos hoxe na horta das Chás, xunto a Antón Lopo e outras persoas que te ben queren. O símbolo da túa forza prenderá nas raíces. Quen che ia dicir a ti que ías estar na horta da poesía? Ti que constantemente lembrabas, a miña poesía non me gusta. Compañeira, como cantou a combativa surafricana Miriam Makeba, a luta continúa. Lema de Frelimo e canción himno emblemático en todo o continente africano aínda hoxe. Traio aquí porque a loita pola xustiza e liberdade non acaba nunca, continúa. Miriam Makeba acabou sendo Mamá África no seu continente. E ti fuches tamén un pouco como ela, Mamá África, para quen simplemente precisou de ti e para quen viviu a opresión e a represión do franquismo. Por ti, África, e por todas aquelas que seguimos soñando e loitando por África. Queremos mandar un saúdo moi afectuoso a toda a xente que estades aí celebrando a esa gran muller que foi África, está nos nosos corazóns, e imos facer unha versión dun tema ben coñecido e que a África seguramente creo que lle gustaría moito. Tedes que axudarnos a cantala porque por lo menos no retrouso saberá seguro. Forza, nosa África. África prendes nos ollos
de quen te soubo querer, a muller máis xenerosa e de corazón fermoso. Aquí queda clara a entrañable transparencia da tua querida presencia, nosa África amada. África canta e berra desde as varandas da vida, nas manis e na casiña, ela nosa guerrilleira. Aquí queda clara a entrañable transparencia da tua querida presencia, nosa África amada. Ay, un solinho, amiga. Canta xente pa quererte, cantas almas que te adoran, da prisión na que vivimos, di esa libertadora. Aquí queda clara a entrañable transparencia da tua querida presencia, nosa África amada. Y aquí queda clara la entrañable transparencia da tua querida presencia, nosa África amada. Biquiños a todo mundo. Vaya, venga. Imos cantar a rama, parece. Meu pai é o mais lindo que anda aqui na roda inteira, que anda aqui na roda inteira, aqui em qualquer lugar. Ó rama e ó que linda rama, ó rama do olivar. Eu gosto muito de ouvir cantar a quem aprendeu. Se houvera quem me ensinara, quem aprendi era eu. Ó rama e ó que linda rama, ó rama da oliveira, o meu par é o mais lindo que anda aqui na roda inteira, que anda aqui na roda inteira, e aqui em qualquer lugar. Ó rama e ó que linda rama, ó rama do olivar. Não me inveja de quem tem carros, parelhas e montes, só me inveja de quem bebe a água em todas as fontes. Ó rama e ó que linda rama, ó rama da oliveira, e o meu par é o mais lindo que anda aqui na roda inteira, que anda aqui na roda inteira, aqui em qualquer lugar. Ó rama e ó que linda rama,
ó rama do olivar. My brothers and sisters, stand up and sing. Eduardo Mondlane is not gone. Frelimo, Frelimo.